creo que xa coñecedes todo o que programamos un piloto hai uns meses, obtivo uns datos de audiencia pois máis que satisfactorios. Esta non é unha ficción ao uso, despois Fosco vos contará máis detalles. É unha nova forma de producir, unha nova forma de gravar, unha nova forma de facer, adecuada e adaptada aos tempos nos que nos movemos. É áxil, divertida, xera empatía. A verdade é que foi un proxecto que nos fai especial ilusión porque decía Rosa, porque nos quixemos apostar por unha nova maneira de mirar e de producir, esa nova forma de enfocar a comedia, esa nova forma de producir, non temos plató, rodamos integralmente en exteriores naturales, e despois, bueno, a sorte de poder contar con un tecido industrial, tanto de técnicos como de actores, fantástico en Galicia, a amiga Nunci, que estou seguro que vai a ser a gran sorpresa do ano en Galicia, e eu diría que máis alá. Para mí Luci foi un gran agasallo que veo así, bueno, caído do cero. Sí, porque é un personaxe maravilloso, co que estou super a gusto, e bueno, teño uns compañeros tamén maravillosos, que estes son así como un pouco a peloteo, pero non é verdade. É unha muller moi sencilla, moi normal, unha muller boa e traballadora. Ela contalle a súa irmá todas as súas vivencias e as súas preocupacións, e a irmá pues intenta levar a como pode. Cada historia sucede en un sitio, non hai un sitio como a casa dela recurrente. Ahora está na ITV, ahora está en Xardín, ahora está nun restaurante. O de acordo en Estados Unidos é algo increíble, a verdad, non me pode tirar aquí. Se dixera outra cosa mentiría, non fomos ao MIT con moitas ilusións, pero que a primeira aparecera nunha produtora tan importante como New Media interesándose foi a ciencia ficción. Cando o viñeron era... Seguro, porque eu estaba no pabellón do ICES e estaba ao lado os de Globo Media, os de non sei que, os de Tiempo entre costuras, os de tal, e viñamos tíos ca tarjeta, queremos ver a tal. Seguro, porque claro, nos teníamos unha mesiña con un póster así deste tamaño. Sitcom, de media hora, rodado integramente en exteriores con protagonista femenino. E esas cuatro claves, pues vamos a conocer a estos. E viñeron, fixeron o visionado, lles gustou, quizá nos gusta e a queremos. E eu non pode ser, seguro. Sí. Eles puxeron de manifesto o gran nivel doctoral, que o diga alguén que estuvo no Consello de Administración de Disney, que foi ejecutivo de Paramount, que diga, hostia, está moi ben dirixido, aquí está todo. O nivel dos actores é moi grande. Conozco que está feita con poucos medios, pero hai uns guións de moi chulos. Claro, entonces, que cho diga, bueno. Non sei, estamos nunha nube, non podo negar. A fotografía. Bueno, aquí está Jorge, si queréis el